Benvidos. Os acordos adoptados na reunión do Pleno do Consorcio Provincial de Bombeiros celebrado no Pazo de San Marcos abre oxe o noso resumo informativo semanal. O resto de asuntos vémolos no sumario e comezamos. A granxa Galloso Castro contará cunha nave de recría de raza rubia galega que albergará máis de 200 xovencas. A Deputación de Lugo iniciou o proceso para a extinción da Fundación Tor pola falta de compromiso da Administración Autonómica. A ministra de Medio Ambiente, Elena Espinosa, é hoxe a convidada ao espazo Ti Preguntas. En Sarria visitamos unha das catro empresas galegas que están a apostar pola recuperación do porco celta para a elaboración dos seus embutidos. A provincia celebra o Entroido con actividades pensadas para todos os públicos. Duas familias da parroquia Focense de San Narciso voltan ao proceso tradicional da malla. no do Consorcio Provincial de Bombeiros. Aprobou o orzamento para 2010 que ascende a cerca de 2 millóns de euros. Nos próximos meses está prevista a apertura dos parques comarcais de Barreiros, Chantada e Sarria. A xudicación das obras do de Viveiro terá lugar a vindeira semana, mentres continúan estudo a incorporación dos de Lugo en Monforte o Consorcio. No Pleno do Consorcio Provincial de Bombeiros o que se incorporaron os novos representantes da Xunta de Galicia estableceu o so calendario de posta en funcionamento dos parques de bombeiros. Este mesmo ano abrirán o de Barreiros, o de Chantada, que xa está rematado e o de Sarria prácticamente finalizado. Para a súa posta en funcionamento aprobou so un orzamento de preto de 2 millóns de euros. Por tanto, hai que dotar presupuestariamente para eh, comprar o equipamento. Non de máquinas, como saben, xa están todas as máquinas, camións a disposición, senón o que é mobiliario ou bueno, acondicionamento dun parque. Os outros dous, o de Vilalba, que estará rematado dentro duns meses, e o de Viveiro, cuxas obras serán adxudicadas a vender a semana, entrarán en funcionamento en 2011. Ademais dos alcaldes dos cinco concellos, que serán cabeceira de comarca, tamén estivo presente con voz, pero sen voto, o rexedor de Monforte, xa que a intención do consorcio é a incorporación do Parque Monfortino. A semana que ven, desplazaránse técnicos para comprobar in situ como se atopan as instalacións. Estes cinco parques, un toco de Monforte, que os efectivamente está eh, presente, o alcalde de Monforte e, dende logo, se é posible incorporarlo á red de parques que vai ter este consorcio, por suposto que o faremos, porque aquí o que se trate é de aproveitar as instalacións que xa están disponibles para, xa eh, digo, acadar ese objetivo fundamental de intentar cubrir o 100% do territorio de cada provincia cun sistema profesional de emergencias. Para acabar esta cobertura do 100% da provincia tamén se contempla a posibilidade de incorporar o Parque de Lugo. A semana que ven constituirase unha comisión mixta para estudar a posible fórmula xurídica. E queremos tamén que esa zona de Lugo se incorpore, pois senón teríamos que tomar outro tipo de decisións en canto a generación de novos parques. E eu creo que eh, podendo darse desde, desde o propio parque do Concello de Lugo, pois eu creo que sería bon para todos, non? se prestaría un bon servicio, un bons profesionais, e o consorcio cumpliría tamén o seu despliegue nunha parte non menor da provincia de Lugo. A comezos do mes de marzo convocarase un novo pleno do consorcio. A cabana de rubia galega vai en aumento dentro e fora de Galicia para dar resposta a demanda dos gandeiros a asociación de criadores desta raza, a Cruga e a Deputación de Lugo, mantenhen desde hai tres anos un acordo para crear un rabaño de élite coas mellores novillas. O convenio inclúe a construcción dunha nave de recría na granxa Galloso Castro que albergará máis de 200 xovencas. A mellora da raza rubia galega é unha das prioridades dun bon número de gandeiros da nosa provincia que levan anos seleccionando as mellores ovencas da súa cabana para a recría. Para pa que sea unha vaca boa de carne, ou que se pode dicir que sea unha vaca que, te, que ten un pouco de raza, ten que ter, o primeiro, que ten que ter unha boa grupa. Unha boa grupa, que sea alta suficiente aquí, aquí un pouco plana, para pa que te, seña é eh, ancha, que teña aquí unha boa caixa para pa, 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 os partos, para parir. Nunha explotación como a esta, da parroquia dos Villares en Guitiriz, cun censo de 35 reses, a metade de destina a reposición. Se eu escribo, a reposición que estou facendo agora é de carácter a que quero ir a, a, carne, non a leite. Quero ir, mirar de ter, de, de ter uns canales vos e uns xatos vos. Para favorecer a recría, na gran sagalloso Castro creou un rabaño de élite co que cubrir a demanda de animais de reposición. Eu recrío todo o que podo de, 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 de explotación, pero ás veces teño que salir fora a comprar porque non chega a, a, a reposición que da casa. Desde que a Cruga e a Deputación asinaron o convenio de colaboración, recuperaronse en tres anos preto de 400 reses de alto valor xenético que ían ser sacrificadas. Eso é moi interesante, posto que moitas xatas que van para o matadeiro, Eh, son unhas futuras madres boas eh, eh para estender máis a raza. A institución provincial investirá máis de 400.000 euros na construción dunha nave de recría na finca de Gran Sagalloso Castro. Preto dun centro de gandeiros acudiu este luns a presentación do proxecto que se executará en colaboración con a Cruga. Me parece moi importante porque necesitamos eh, a veces animales que nos, non, temo non temos nas nosas explotacións E así podemos ir aí visitar e traer animal de outras de boas características de bóspa. Eu penso que era algo que necesitábamos todos os ganadeiros. Eh, creo que todos vamos a estar moi contentos que si o necesitábamos. As novas instalacións albergarán unhas 250 ovencas nuns 1.100 metros cuadrados de superficie. A Deputación de Lugo iniciou o proceso para a extinción da Fundación Tor pola falta de compromiso da Xunta de Galicia. O titular da institución provincial lembrou que a Consellería de Medio Rural a debeda a Fundación preto de 600.000 euros. O organismo provincial decidiu recuperar a titularidade dos terreos e continuará en solitario coas actividades medioambientais e cinexéticas do centro de Tor. A convocatoria do padroado tanso acudiron acudirón os representantes da Deputación, polo que ante a ausencia dos membros da Xunta, o presidente decidiu non celebrar a reunión. Para que a provincia de Lugo non fora utilizado como coartada por parte da Xunta de Galicia que justificara a súa inacción. Acompañado por dous membros do padroado, o presidente sinalou que a falta de compromiso da xunta reflíctese na débeda de preto de 600.000 euros que ten contraída ca fundación, en que a maioría dos seus patronos, incluído o conselleiro, seguen sen tomar posesión oficial dos seus cargos. Nos chegados a este punto, chegados a este punto, consideramos a Deputación Provincial que, mire, que non hai outro camiño máis que eh, facer unha extinción seria, razonable e responsable desta fundación. Se si unha das partes non quere colaborar, pero non quere aportar, ou quere mandar, pero non quere aportar as súas cantidades que ten acordadas, o que parece lóxico é que ese camiño non é o de continuar con este proxecto. Male a extinción, a deputación continuará casa actividades medioambientais e cineséticas do centro e ca recuperación dos terreos que no seu día foron cedidos polo organismo provincial. Pero estes terrenos son propiedad dos lucenses, non da Xunta de Galicia ni dos galegos. Foron terreos cedidos pola deputación provincial e a ela deben volver. En 2009 a Deputación iniciou en solitario o camiño para regularizar a situación económica da Fundación, tras comprobar que en tor a documentación, libros de actas ou de contabilidade. Desde que nosotros levamos esta Fundación, aquí non hai coches oficiales, aquí non hai dietas, aquí non hai comidas de restaurante, e ao mellor, se xa es anunciamos esa eh, como levamos nosotros as cousas, ao mellor xa decrece o interés por parte da Xunta de Galicia. Para o futuro, o organismo provincial ten previsto en Tor, entre outros proxectos, a creación dun biotopo experimental de coellos. Comezou o entroido cun amplo de programas de actos que se estende do norte ao sur da nosa provincia. O longo desta semana fixemos un seguimento dos preparativos. Na capital celebraránse máis dunha veintena de actividades entre as que destacan os concursos con premios para os disfraces máis originais. Sprint final para facer os últimos retoques as carrozas que desfilarán este entroido polas vilas da provincia. 25 metros de longitude mide Midea deste grupo de amigos de Sarria. Comproban que todo funcione correctamente antes de que o domingo vapor deste tren do pasado invada as rúas da vila. Este ano deu-nos por facer o tren, e si un pouco recordando os trenes antigos, un pouco a vida que se facía antes, a xente que marchaba, que emigraba, un pouco eso, o uso dil antiguamente, vamos, que se facía por aquí. Os 30 membros que compoñen a comparsa saben o importante que é unha boa aposta en este A, polo que ten que quedar todo moi ben atado e cada persoaxe ben definido. Gardas tibis con tricornio, os pobres, o antigo xefe da estación e moitos outros o máis puro estilo dos anos 20. Iso sí, sen perder nunca o espírito do entroido. Vamos por divertirnos, pasalo ben, divertímonos aquí traballando, que casi nos divertimos máis que así día, pero bueno, é máis que nada por eso, por estar xuntos os compañeros, é, é pasar un rato agradable entre todos. Toca mudar a realidade para arrancar o mellor dos risos. Esperármos vos o domingo en Sarria, no tren que foi. Na cidade, máis de 250 lucenses abriron a programación de atos cunha comida de entroido no centro de convivencia da Milagrosa. O Concello ofrecerá estes días ao redor de 20 actividades destinadas a todas as cidades e repartirá 6.000 euros en premios. Temos o desfile e o concurso de disfraces. Penso que aí salerán pois, as autoridades como deben de salir, que para iso é o carnaval e eh, esperemos que os nenos e nenas que veñan ao baile de disfraces e os maiores o pasen en grande, eh, cambien por completo o que é a súa vida diaria e eh, facan o que teñen que facer no entroido, que é poñer o mundo ao revés. O colofón da festa será o mércores de ceniza co tradicional enterro da a...